Non nos fixedes os nosos dereitos. A chuvia non impediu os mariscadores a pé de carril saír á rúa. A súa agrupación quere adaptar o seu plan de explotación para poder solicitar un cese de actividade ante a escaseza de recurso. A proposta foi aprobada pola Asamblea dos Mariscadores e a súa propia agrupación foi a que lla trasladou a Mar, pero a Consellería dilles agora que ten que ser a confraría o que mande ese escrito. E aí é onde xorde o problema porque, segundo din, o patrón maior négase a envialo. Nos enviamos toda a documentación no nome da agrupación á Consellería. A Consellería mandou a min un requerimento que ten que ser a cofradía a que envía a documentación. A cofradía ten que enviar a documentación, é unha obligación que ten, trasladar a nosa petición, inda que este conforme ou este de acordo con ela ou que non este conforme, pero ten que trasladala. O que pretenden os mariscadores é paralizar a súa actividade durante 5 meses para tentar que o recurso se recupere. O cese de actividade significaría parar eses 5 meses, estar cobrando o cese porque temos dereito a ele, un dereito que temos, que pagamos todos os meses na cuota da Seguridade Social. Entonces tendríamos as zonas paradas 5 meses. Esperaríamos a que o marisco que botamos este ano, a semilla, que foron casi 80.000 euros de semilla, pois que crecerá para empezar en abril a funcionar con total normalidade. Porque sen recurso nin cese de actividade, os ingresos non entran por ningures. Agora non temos ningún ingreso, a xente está desesperada, totalmente desesperada, me están chamando chorando que non teñen para pagar, que non teñen para facer a compra. Isto é unha situación límite. Se a Consellería non actúa de oficio, que ten potestad para actuar de oficio, reclamarlle a documentación á cofradía ou incluso facer a adaptación sin esa documentación. Ten a potestad para facer eso e non o quere facer. A Xunta deulles un prazo de 10 días para presentar a documentación precisa. Exixenlle ao patrón maior que a remita a Consellería do Mar canto antes e piden a súa dimisión por facer oídos xordos un acordo asambleario da agrupación de mariscadores.